Unha manchea de contos. Benvidos a Jamelín. Como podedes ver, Jamelín é unha cidade tranquila e alegre. Unha cidade moi bonita, coas rúas empedradas onde xogan os nenos, con casiñas de madeira, co río e a Praza Maior, onde está a casa do Concello, que é onde vive o alcalde. Este é o señor alcalde, un home alegre e simpático que sempre cumpre a súa palabra e paga as débedas. Mellor así, porque todos os habitantes de Jamelín aínda recordan con temor e tristura aquela época en que a cidade quedou sen nenos. Podédolo imaginar. Jamelín, un lugar sen nenos. O flautista de Jamelín. Todo comezou unha noite escura de hai uns cantos anos. Ratas, vidas de non se sabe onde, invadiron a cidade. Había centos delas. Que digo centos? Miles. Quizáis millóns de ratas. Había ratas polas rúas, nas adegas, nos celeiros, nos armarios e ata nos caixóns. O alcalde reuniu o consello da cidade para atopar unha solución a esta situación tan desagradable. E decidiron botar matarratas por todos os lugares e rúas, en todos os edificios e cuartos. Pero non conseguiron nada, máis ben ao contrario, porque cada día que pasaba había máis ratas. Cando xa comezaban a estar desesperados, un trovador parou ás portas da cidade. O mozo era alto e delgado, vestía de verde e levaba un zurrón colgado ao lombo. Con tal indumentaria presentouse na casa do Concello e pediu falar co señor alcalde. Primeiro recibíuno con desconfianza, pero cando o mozo trovador lle comunicou que el soiño podía limpar a cidade de ratas, o alcalde abríronse os ollos de esperanza. «E di que o pode facer vostede só?» preguntou o alcalde. «Iso é, pero por este traballo quero cobrar 1000 escudos de ouro», contestou o trovador. O alcalde, claro, aceptou sen pensalo 2 veces. Así pois, o trovador saíu á Praza Maior. Sacou unha frauta do zurrón e puxos a tocar. Mentres camiñaba, tocaba unha música extraña, máxica, moi triste. En canto emitiu os primeiros sons, de todos os recunchos da cidade saíron centos, miles de ratas que comezaron a correr detrás do flautista. Finalmente, cando todas as ratas desfilaban detrás del, colleu o camiño do río. Cando chegou á beira do río, o trovador detívose, pero continuou tocando a frauta. Entón as ratas continuaron camiñando, precipitáronse á auga e afogaron todas. Non quedou ningunha. Acabáranse as ratas da cidade de Jamelín. Unha vez que todas estaban mortas, o misterioso flautista volveu á casa do Concello para cobrar a súa débeda. Pero o alcalde non cumpriu a súa palabra e negouse totalmente a pagarlle os 1000 escudos. 1000 escudos por tocar a frauta, berraba o alcalde. Diso nada, toma 100 escudos e considérate ben pagado. O trovador quedou moi decepcionado ante a negativa do alcalde de pagarlle o que lle prometera. Deu a volta e saíu á praza. Unha vez fora, volveu coller a frauta e puxos a tocar unha melodía moi alegre. Esta vez non foron as ratas, senón todas as nenas e todos os nenos da cidade de Jamelín os que o seguiron por todas as rúas e calellas.
Saían das casas, da escola, dos lugares onde xogaban e sumábanse ao desfile detrás da melodía do flautista. Nada os podía parar. Entón o flautista abandonou a cidade e con el marcharon todos os nenos e nenas de Hamelín. Non podedes imaginar que triste quedou a cidade. As nais e os pais choraban sen parar mentres lle rogaban ao alcalde que fose buscar o flautista e que volvesen os nenos ás súas casas. O alcalde foi buscar aquel misterioso trovador que, coa súa flauta máxica, encantara a todos os cativos. Cando o atopou, pediulle perdón 1000 veces. Pagou a débeda sen protestar e dese xeito todas as nenas e nenos puideron volver a Hamelín. E así volveu a alegría á cidade. Desde ese momento, o señor alcalde e todos os habitantes de Hamelín son coñecidos como persoas de palabra. Todo o mundo sabe que cando din unha cousa sempre a cumpren e sempre pagan todas as débedas sen protestar. E grazas a aquel misterioso flautista, Hamelín é agora unha cidade feliz.